O xurelo escasea nas costas galegas. A Cerga insta por cupos o xurelo controlar as súas capturas. Fai anos que o cerco galego agrupado en Asociación de Armadores de Cerco de Galicia leva advertido de que o xurelo está mandando sinais de perigo. Así explicaba José Blanco, voceiro da Cerga, que insistía na necesidade de poñer cupos para pescar o preciso. O xurelo acabouse. O xurelo a mellor dache un día nunha pedra, un barco pode ter 30 ou 40 mil kilos, metes a bordo, tiros en terra e se acabou. Pero antes non, porque antes o barco iba, collía 9 ou 10.000, ou 6.000 ou 7.000, facía 7 ou 8.000 euros e viñase para a casa e outro día ainda podías ir outro día. Agora eso se acaba. Como non se poña o cupo aos xurelos, isto se acaba. Van quedar, e outro día na prensa, viña no periódico que aquí xa hai 2 barcos amarrados en Portosín. Está ali na prensa, mas falaron os armadores. Sabes por culpa de quen se amarraron eses barcos? Por culpa dos que non lle chega o mundo inteiro. Porque sempre son os mismos sempre. Os que queren vía libre, os que queren traer o peixe para a foriña, os que queren traballar 7 días de mar, sempre os mismos. E se falla o xurelo, o cerco da comunidade terá un problema serio. Palabras do exvoceiro Andrés García, que proclamaba o inicio deste ano. Nesta liña, Blanco volvía a insistir na importancia de reunirse cos mariñeiros, os únicos que coñecen como está o caladero. Vamos, eu non digo que os científicos que non estudien a que non sean inteligentes, coidadiño, que o valor do país son eu, pero eu non digo nada. Pero eu solamente quero que me demostren. E non ten sentido que nos digan aquí un 19 máis de xurelo, hai 14 millóns de kilos aquí se gastar de xurelo, e terá que dicir o señor, hostia, aquí algo falla, porque se non gastaron este peixe é porque non o hai, e agarran ainda dá máis peixe, pero para qué? Para traer pedras para a terra ou para qué? Pois estamos así. Eses son os que asesoran a Bruselas, asesoran aquí, asesorarán en Santiago tamén, e así nos vai. Eu sei que desde que a pesca, os pescadores, as cofradías, as asociacións deixaron de ter reunións en Santiago e en Madrid e facerlle caso a eles, o mar sempre se nos vai polo mar abaixo. Polo mar abaixo. Pasou no 2009 ca Sardiña, pasou co Bucareo, agora pasou co xurelo.